Vale, abrimos a sesión. Punto número 1. Aprobación se procede da acta da sesión plenaria ordinaria do 31/7/2025. Alguna cuestión acta? Por parte do BNG, non? No, vale, aprobámosla por unanimidade, entonces. Vale, punto número 2, acción de conta de decretos da alcaldía. A relación de decretos da alcaldía están recollidos no libro de decretos da plataforma de gestiona e, bueno, se atende os datos. Punto número 3, acción de contas de reparo de intervención, que tamén se atendes. Punto número 4, da acción de conta da información económica, líneas fundamentais do orzamento 2026, período medio de pago segundo trimestre de 2025, execución trimestral segundo trimestre de 2025, informe de morosidade segundo trimestre de 2025, exercicio fiscal, esforzo fiscal, exercicio 2025, entendo. 23. Vale, sí, que me comentó Sergio, vale. Bueno, estes datos todos téndelos. Punto número 5, aceptación se procede da cesión da Casa do Pobo de Anceu. Vale, visto o ditame favorable da Comisión Informativa, a Presidencia somete a aprobación a seguinte proposta de acordo. Antecedentes, acordo da Asociación de Veciños de Anceu, pola que se cede de xeito indefinido e gratuito a Casa do Pobo de Anceu a favor do Concello de Ponte Caldelas. Consta no expediente documentación acreditativa da Corporación da Xunta Directiva, nota simple do registro da propiedade, na que se acredita a titularidade da mesma, copia dos estatutos da asociación, plano de edificación, justificación de pago do IBI 2024, justificación da inscripción no catastro a nome da Asociación de Veciños de Anceu, certificación catastral descrita e gráfica na que se indica o valor catastral da mesma, informe do arquitecto municipal do 24/3, memoria justificativa dos costes e beneficios para o Concello de aceptación da cesión de data de 9/5/2025, informe de intervención, informe de secretaría. Visto o anterior, proponse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aceptar a cesión gratuita con condición honorosa, indefinida e gratuita da Casa do Pobo de Anceu a favor do Concello de Ponte Caldelas, propiedade da Asociación de Veciños de Anceu, coa seguinte referencia catastral. Segundo, elevada escritura pública, a cesión a proceder á inscripción no registro da propiedade en inventario municipal. Terceiro, notificar aos interesados a presente resolución, significándolles que deberán comparecer no momento que sexan emprazados para proceder a elevar a escritura pública de adquisición referida. E cuarto, facultar o alcalde de Ponte Caldelas para que se leve a cabo os actos precisos para o desenvolvemento do presente acordo. Ben, isto é, os veciños de Anceu decidiron ceder a Casa do Pobo ao Concello de Ponte Caldelas e, unha vez subsanado todo o núcleo de Anceu a nivel catastro, que estaba tamén mal esa casa, porque era unha parte da casa fíxose na propiedade do Obispado, un terreno que se comprou o Obispado no seu día, pero todavía non estaba ben en catastro. Entón, unha vez modificado todo e feito todo ben, procedemos a aceptar esta cesión. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Si, nos queríamos preguntar antes de votar si esta cesión vai ligada a algún tipo de compromiso por parte do Concello de facer algún tipo de investimento nesa casa. Non, en principio, investimento xa fixemos o ano pasado por unha subvención nominativa para reparar a cociña. A propia asociación solicitou e lle concederon tamén unha subvención europea para impermeabilizar a casa, cambiar ventanas, unha porta con domótica. Entón, en principio, o Concello fará o mantenimiento e as melloras que correspondan, lóxicamente. Portavoz do BNG. Nós temos unha opinión bastante diferente a que poida o Goberno Municipal ter neste momento. Primeiro, non se nos enseñou o documento no cal a asociación ou os veciños de Anceu solicitaban ao Concello esa donación ou esa cesión.
Segundo, efectivamente, o Concello ano pasado efectuou uns traballos aí, un custo que xustificaba que era para os veciños de Anceu e resulta que era para unha casa que se vai apropiar o ano seguinte. Parece un pouco chafulleiro daquela maneira, non? Non sei a xente o que pensará. E logo, terceiro, en amparo a que se recolle esa casa ou se dona o ano pasado para os arreglos de unha cociña, en amparo a que para un sí e para outros non. É que tamén se vai botar manda de Vilarchán, porque acaban de o ano pasado de cederlle os cartos para unha cociña á comunidade de Montes de Vilarchán, que é a propiedade da comunidade, ou sea, da casa, e en amparo a que obedece. Hai cousas, hai decisións deste goberno municipal que non entendemos, non sei, non vai por non ten unhas trazas marcadas, nin tampouco unhas líneas marcadas que poidamos decir, bueno, pois é para todo o mundo igual. Aquí siga habendo habitantes de Ponte Caldelas que van a dúas velocidades, uns que cargamos cos impostos e coas cargas impositivas deste Concello e outros que de rositas. Están de rositas, non pagan tributos e de rositas. Non entendemos. Bueno, nos neste caso vamos axudando en todos os povos según nos vayan solicitando, non? Puxos a cociña da Casa do Pobo de Vilarchán, da Roca, de Redobargo, de Tourón, fixeronse melloras pois na Casa do Pobo pois de Forzáns, de Contixe, de Anceu tamén nos pediron a cociña e agora, bueno, pois os veciños reuníronse, decidiron, me parece que por unanimidade, creo que só unha abstención, pois cedela ao Concello. Bueno, pois os veciños o solicitan, pois nós non temos ningún inconveniente en asumir a gestión da casa. Entonces, bueno, en función de que nos vayan pedindo os veciños. Non é que haya veciños de primeira e de segunda, cada pobo ten as súas peculiaridades e cada un pide o que necesita. A seguinte que queremos facer é de parada, que están, bueno, á espera de acabar por fin un procedimento que teñen que facer en registro e en catastro para poder ter concretamente a titularidade e despois pois lles axudaremos, bueno, como a todas as casas do pobo e como a todos os povos. Pero nos, en función do que nos vayan pedindo, bueno, pois vamos axudando e apoiando, non? Recientemente, pois tamén fixemos obras na Casa do Pobo de Chaín, ainda que sea municipal, pero bueno, según o que nos foron pedindo os veciños. E así o seguiremos facendo, que creo que é o correcto. Ben, procedemos á votación entonces. Votos a favor da proposta. Tenemos que 8, abstencións 5. Vale, punto número 6. Aceptación se procede da conta xeral do exercicio 2025, visto que... é verdad, claro, 4, efectivamente. Vale, visto que a conta xeral do exercicio 2024 deste Concello, xunto coa documentación anexa, a mesma foi dictaminada favorablemente pola Comisión Especial de Contas en sesión extraordinaria celebrada con data do 24/7/2025, visto que o anuncio da exposición pública da mesma foi publicado no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra, número 144, do 31/7/2025, e que, transcorrido o prazo de exposición pública, non se presentaron reclamacións contra a mesma, segundo o certificado de Secretaría de 8/9/2025, de conformidade co disposto no artículo 212 do Real Decreto Legislativo 2/2004, de 5 de marzo, polo que se aprueba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Esta alcaldía propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar a conta xeral do exercicio 2024 do Concello de Ponte Caldelas xunto coa documentación anexesa a mesma. E segundo, render a conta así aprobada e toda a documentación que se integra a fiscalización do Concello de Contas de Galicia, Tribunal de Contas, de acordo co artículo 212 do Real Decreto 2/2004, 5 de marzo, que se aprobou o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, debéndose remitir en soporte informático segundo as instruccións do Concello de Contas de Galicia.
Ben, e a conta xeral que se a conocedes, se a vistes, estuvo exposta todo o verán aquí para que, bueno, os veciños tamén podan vela e, bueno, pois sin que nadie haya presentado ninguna alegación, o exercicio cumple regla de gasto, estabilidade presupuestaria e período medio de pago, por tanto, bueno, pois entendemos que foi un exercicio económicamente bastante bon. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Sí, bueno, nós na liña habitual de todas as contas da xestión do Grupo Municipal vamos a votar en contra, máis que nada respaldando ou baseándonos no informe do interventor, donde concluye que teñen vostedes un remanente de tesorería negativo de menos 277.269 euros e fala tamén de que hai dentro dese orzamento uns presupostos un tanto optimistas, do cual se fala de que hai de dubidoso cobro, máis o pon así o interventor, 704.123 euros. Tamén, bueno, ten pendente vostede de resolver o conflito co Concello de Pontevedra, que lle reclama máis de 1 millón de euros. Por lo tanto, nos, nese sentido, vamos a votar en contra. Ten a palabra o portavoz do BNG. Nós tamén imos votar en contra, para ser tamén reincidente no que acaba de decir Antón, debido a que tamén este Concello ten unha débeda pendente co Concello de Pontevedra. Ben, procedemos a votación. Votos a favor da proposta, 8. Votos en contra, 5. Vale, queda aprobada, polo tanto. Bueno, último punto, moción, rogos e preguntas. Nos sí que daremos hoxe moción. Queremos presentar unha moción sobre a petición de informe e de alegacións que nos manda a Xunta con respecto á empresa Codisoil. Ali unha empresa que se vai ubicar no polígono e que, en principio, pois tivo unha licencia para almacén, oficinas, aparcadoiro e mantenimento e a mediados de agosto a Xunta envíanos con 10 días, para que contestemos en 10 días para alegar sobre un proxecto distinto que ten tramitación ambiental e que esta empresa xa solo lle presentou a Xunta, non o presentou o Concello, para a xestión de residuos de hidrocarburos e depuración biolóxica, non? En pleno mes de agosto, que tiñamos os técnicos de vacacións, nos o que lle fixemos foi presentar un documento ampliando o plazo, que non lo ampliaron para poder presentar a alegación. Presentamos unha alegación como Concello, informe do arquitecto e informe da enxeñera forestal, non? Ademais, enviámoslle unha carta á Conselleira de Industria e outro ao presidente da Xunta de Galicia, non? Para que, bueno, se dean por enterados, non? Desta situación, non? A modificación non foi comunicada ao Concello, só tivo coñecemento unha vez que tivo o trámite ambiental. Bueno, o proceder nos parece un pouco extraño e, ademais, moi pouco transparente, non? Ao respecto, nos creemos que este tipo de instalaciones non son adecuadas para poñerse aí, porque poden generar cheiros e molestias, ainda que, bueno, a empresa asegure que non. Evidentemente, vai a generar un incremento de tráfico, de camións con residuos, atravesando zonas habitadas, por eso entendemos que non é o sitio adecuado para poñer estas instalacións e entendemos tamén incompatibilidade con zonas habitadas e, bueno, pérdida de atractivo do polígono empresarial, non? Evidentemente, o Concello non pode denegar licencias se os proxectos cumplen a normativa. A decisión sobre a autorización ambiental depende únicamente da Xunta de Galicia, non? A Xunta, evidentemente, pode denegar a autorización ambiental, como xa ten denegado noutros lugares, non? O Concello, nos cos informes que lle enviamos, tanto do arquitecto como da enxeñera forestal, bueno, damoslle argumentos para fundamentar esta denegación. O proxecto pode ser non viable ambientalmente ou socialmente, non? Entonces, bueno, nos queremos tamén, a maiores, pois que se aprobe unha moción neste pleno con respecto a isto, bueno, para digamos que animalos a que genera un problema social e, bueno, esperamos que sexa, lógicamente, por unanimidade, non? Vale, entonces temos que votar a urxencia para incluir esta moción.
Vale? Eu quería vos explicar antes de que se trata. Entonces, bueno, votos a favor da ausencia. Unanimidade. Vale. Entonces, procedemos a ler a moción. O Concello de Ponte Caldelas tivo coñecemento a través da comunicación da Xunta de Galicia da solicitude presentada por a empresa Codisol SL para a implantación no polígono Arregosa nunha planta de xestión de residuos de hidrocarburos e depuración biolóxica, proxecto que require autorización ambiental autonómica. A empresa obtivera previamente a licencia municipal para un proxecto completamente diferente, limitado a almacén, oficinas, aparcadoiro e mantemento, actividade compatible co plan sectorial do polígono. Sin embargo, presentou ante a Xunta un proxecto de naturaleza distinta con maior impacto ambiental sen dar conta ao Concello desta modificación. Este proceder resulta pouco transparente e tramposo, xerando unha fonda preocupación tanto polo impacto ambiental como polas consecuencias sociais e económicas. Posible xeración de cheiros e emisións molestias, aínda que a empresa o negue, incremento do tráfico de camións con residuos atravesando zonas habitadas, incompatibilidade coa proximidade de núcleos e residencias xerando conflito social, pérdida de atractivo empresarial do polígono da Rigosa, que foi promovido pola Xunta como espacio estratégico para a implantación de empresas. Por todo isto, este proxecto resulta claramente inapropiado para a súa ubicación actual, existindo en Galicia outros emplazamientos máis adecuados, afastados de población e mellor preparados para este tipo de industrias. Facemos unha proposta de acordo. O Pleno do Concello de Ponte Caldelas, reunido en sesión ordinaria, acorda manifestar o rexeitamento do Concello de Ponte Caldelas ao proxecto da planta de tratamento de residuos presentado por Codisoil no polígono da Rigosa, solicitar formalmente a Xunta de Galicia que non autorice a tramitación ambiental nin a implantación desta planta por ser incompatible co interese xeral da vecinanza e co desenvolvemento sostible da zona, dar traslado deste acordo á Consellería de Economía, Industria e Innovación, a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda e a Presidenta da Xunta de Galicia. Difundir públicamente este acordo plenario para o coñecemento da veciñanza e a mostra de transparencia institucional. Ben, ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Sí, en principio, bueno, nos votamos a favor da urxencia de tramitar esta moción, como a facemos sempre, porque nos parece que este é o foro adecuado para que cando calquer grupo político presente ou considere interesante presentar unha moción pois que sea de coñecemento do Pleno se pode debatir, cousa que habitualmente non pasa coas mocións do Partido Popular. Dito cal, nos temos que decir que seguramente estaremos totalmente de acordo con esa moción, seguramente, o que pasa é que descoñecemos por completo o expediente do cual usted está dicindo e, polo tanto, é unha cuestión de fe, no sentido de que nós non sabemos se realmente é, como digo usted, o procedimento ou non. Home, evidentemente ten a presunción de veracidade e toda a nosa confianza, pero debería ter mandado ese expediente, se hoxe quería traer a pleno esa moción, que eu creo que o máis aceitado sería que nos remitira aos portavoces do Grupo Municipal, incluso na xuntanza que tuvemos de voceiros para ver o pleno pois hai poucos días, non creo que fora unha cuestión sobrevenida, a máis está falando vostede do mes de agosto, pois sería máis interesante que nos remitira pois ese expediente para podernos valoralo en condicións, facer as averiguacións pertinentes e, por lo tanto, manifestarnos neste pleno apoiando a súa moción, que en principio, como lle digo, non nos parece mal, sino todo o contrario, pero ante a imposibilidade de ter elementos de xuicio de valoración por non ter ese expediente, non ter conocimento do mesmo, vámonos a abster. Ten a palabra, portavoz Benega. Bueno, nos en principio quero facer algún inciso. Primeiro, que por que non foi esta situación xa exposta na orden do día da Comisión Informativa que se celebrou o venres pasado. Si realmente o que pediron foi unha licencia de obra, non? Pois, se esta licencia de obra non agora realmente as obras que se están realizando ali non se corresponden co que realmente se expuña no plano que supoño que lles foi entregado anexo coa licencia, por que non se pudo paralizar estas obras? Non digo que non puderan dar a licencia, se cumplía os requisitos, pois vale, ben. Pero por que motivo non se paralizaron entonces esas obras ou non corresponderse? Porque o plano que vostede mesmo publicou nas redes, que
que aparecen dous planos, por certo, nos cales observamos diferencias notables, pero o que supuestamente se lles entregou aquí coa licenza, pois non se corresponde, porque eu estiven ali no sitio, e non se corresponde coas obras que están realizando. Entón, eu pregunto que por que non é posible paralizar esas obras. Por outra cousa que tamén quero facer un apuntamento é xa que finalmente non se paralizaron esas obras, dende o BNG pedimoslle que esta Xunta de Goberno do Concello, que ademais destas alegacións e desta moción que hoxe presenta aquí, tamén presente ante a Xunta de Galicia, ante a Consellería de Medio Ambiente, Vivenda e Solo, pois, un requerimento solicitando, o mesmo que están facendo na moción, supoño que nas alegacións, que esta empresa Codisoil non exerza a súa actividade no polígono empresarial da Rigosa. Pero, polo resto, nos votaremos a favor da moción. Vale, unha vez que o arquitecto municipal concede unha licencia dunha fábrica, dunha casa ou do que sea, ten que facer a inspección final. A inspección final onde se lle otorga a primeira ocupación e a actividade. Ten que cumplir co que se presentou. Claro, neste caso, o que nos pide a Xunta é que aleguemos sobre un procedimento ambiental que a empresa non presentou ao Concello, presentou a Xunta de Galicia. Claro, se a Xunta otorga autorización ambiental, a empresa pode pedir a adaptación da licencia municipal para o novo uso, e o Concello ten a obriga legal de otorgala. Esta é o problema. O verdadeiro encollo aquí é que a Xunta non autorice esta situación. Por eso é a presión ao respecto. Temos o expediente aí, podelo ver agora sair, o informe que nos mandou a Xunta, o informe do arquitecto municipal, que está moi ben argumentado, o informe da Ingeniería Forestal, a alegación que presentou o Concello e as cartas que enviamos a unha e a outra. A ver, non queremos ser tampouco, non queremos, supoño que coincidiría no tempo, pero en fin, que isto pase a mediados de agosto, cando temos os funcionarios de vacacións, o sea, non sei, parecenos un poquinho extraño a situación, non? Por eso que, bueno, pedimos ampliación de plazo e non la deron, e creo que está bastante ben argumentado o que informaron os técnicos para darlle argumentos a Xunta para denegalo. E esperemos que sí. Esta moción é simplemente, bueno, para apoiar este posicionamento do Concello. Sí, estou de acordo en que a actividade para que está destinada esta empresa non foi a que se solicitou e que efectivamente a Xunta de Galicia e a Consellería o que ten que dar autorización para esa actividade. Pero eu refírome que, por exemplo, no momento que calquer veciño está facendo unha obra, si pediuse unha licencia para unha obra con unha serie de características, ben, pero que esta obra que se está realizando ali non cumple as características que supoño que puxeron digo polo plano que vostede publicou. Non se corresponden. As obras que están agora mesmo realizando non se corresponden con ese plano. Se corresponden co plano que parece ser que se enviou despois a Xunta. Vale, pero non se corresponden co primeiro plano. E o que digo eu é que non se van a revisar esas obras como se están levando a cabo, porque eu sei, e a min personalmente me pasou, de que si me foron a revisar as obras que estaba realizando nese momento, e se non cumplían, me paralizaban a obra. Entón, eu digo que porque o Concello, vendo que non se estaban realizando as obras pertinentes que se marcaron no plano, non se pudo paralizar a obra. Claro, si hai unha inspección intermedia dunhas obras é porque hai denuncia de algún veciño. Claro, se non, bueno, tú cando construís unha casa, o arquitecto ten que ir ao final. O se non Concello cumples. ten que actuar de oficio. Por ali pasan os municipales, igual que pasa a xente forestal, igual que pasa... Pero por que vais a actuar de oficio? En que te basas para que non... Hombre, Quero dicir, se non se adecua unha licencia, uns planos de licencia... Non terá ao final de obra, e non terá os servicios, e non terá o título habilitante para poder ter a licencia de actividade. Pero eso é unha responsabilidade do arquitecto que ten que facer ao final. Tú fas unha casa e se non cumples coa licencia otorgada, non teres final de obra. O sea, quero decir que a licencia do arquitecto e despois ten que revisar se ao final cumple todo. Que é o normal, hombre, es que se non, un concello como este, que temos que ter 40 arquitectos para... Aquí hai licencias de obra
todos os días, obra menor e obra maior un montón. Entonces, bueno, el fai a súa labor. Quero decir que si a Xunta non lle otorga esta autorización ambiental, co diso el ten que facer a obra tal cual foi a licencia inicial. E senón non terá o final de obra. É tan fácil como eso. Terá que adaptalo o que solicitou. Esta tramitación desta maneira, eu que falei así con consulteino, con varios alcaldes, a ver se ya había pasado algo así, e oye, non lle pasou a ninguén de momento nada desto. Non sei se por lo que está pasando con Altri ou porque queren facer esquivar os concellos na tramitación, non o sei. Non entendimos moi ben este procedimento, entón, bueno, confiamos tamén en que a Xunta bueno, pues eso nos escoite e non genere aquí un conflicto innecesario. Bueno, sí que quero recalcar de que, aparte destas alegacións, se non van a moción e todo, se ao final non xurden efecto, que tamén presente o Concello un requerimento. Creo que é o máis acertado. Presentamos alegacións, xa. Sí, non, xa sei. Pero aparte deso, pois despois, según o que contesten, o que Sí, se claro. presente tamén un requerimento. Non vamos a estar de acordo que si dan o informe favorable, pero bueno, quero decir, por eso nos informes técnicos se lles dá moito argumento para que teñan un soporte, non que sexa unha decisión da Xunta solamente, non? Bueno, esperemos a ver e confiamos a ver en que sexa así. Alguna cuestión máis? Sí. No, con respecto a isto, bueno, nos seguimos reiterando pois que non temos claro ao descoñecer o expediente, pero polo que está vostede dicindo, se ten unha sospeita máis que fundada de que nos está axeitando as obras aos permisos que ten concedidos, eu creo que debía, como di o BNG, que, como di Marisol, evidentemente tiña que actuar de oficio, ten elementos suficientes como para poder facelo. Con respecto ao tema dese pseudo-ocultismo, ademais, se di vostede que pediu unha ampliación de prazo á Xunta de Galicia para presentar a alegación, se lle concederon, pois moito ocultismo e moita falta de disponibilidade por parte da Xunta non debeu atopar, moita dificultad en ese sentido. Eu, insisto, nos vamos a absternos porque non coñecemos en profundidade ese expediente, que debería vostede remitirnos e traer ao seguinte pleno esa moción, ou incluso máis consistente, pedindo incluso a paralización das obras, si tal e como din vostede e como din tamén os compañeros do BNG non se están axustando para nada a licencia concedida, pois eu creo que sería o máis aceitado que vostede, pois a través da Policía Local, arquitecto municipal e demais, de oficio, como ben dice, ou chinón de oficio, vostede está denunciando incluso de forma implícita que non se está cumprindo realmente a licencia que vostedes concederon. Por lo tanto, é un consello, é dicir, tamén insisto, nos vamos a abster porque non coñecemos o expediente en profundidade, usted está dicindo unhas cousas que si son certas, a verdade que son preocupantes, pero tamén é certo que vostede ten na súa man a capacidade, polo menos cautelarmente, de paralizar a obra e exigirlle á empresa que lle remita toda esa documentación que di vostede que lle remitiu a Xunta de Galicia, nada máis. Non, eu non falaba de ocultismo da Xunta, sino da empresa. A Xunta sí que nos pediu para que presentáramos alegacións, por eso neste procedimento de tramitación temos que estar á espera a ver que resolve a Xunta. Vale, pues bueno, a ver, eu confío en que non lle concedan a licencia, non lle conceden a licencia para esta nova proposta que fixeron. A licencia concedida é sobre un proxecto, e se non cumplen con ese proxecto non terá a primeira ocupación, nin terá a licencia de actividade. De feito, no seu informe o arquitecto tamén dice claramente que a licencia de actividade está para esta empresa, o sea, para este almacén, non para unha planta de bioresiduos, o sea, non sería a mesma actividade. Entón, bueno, por eso que se lles dá bastantes argumentos. Eu espero e confío que, bueno, que a Xunta nos escoite e por eso tamén esta moción para apoiar a proposta do Concello. Ben, procedemos á votación, entonces. Un inciso. Sí. A nivel técnico, a mí cóstame creer que a valoración dese proxecto sea a mesma para unhas oficinas, aparcadoiro e almacén que para facer o que queren facer e que presentaron a proxecto na Xunta de Galicia. A min cóstame creelo. Cóstame creer que o montante dese proxecto inicial coincida co montante do proxecto que están realizando. Cóstame creelo, Aquí é moi bonito estar no Concello e chegar a un proxecto que vale, non sei, vou poñer unha cifra, 1 millón de euros,
e cobrar a correspondiente taxa e que se ingrese, pero sin darse conta de que realmente ese proxecto non corresponde cun almacén, aparcadoiro e oficinas, porque nada ten que ver o que plasman ali en terreno co que realmente pon no letreiro de obra. Nada ten que ver. Por eso, nós tamén nos costa creelo, por eso presentamos esta moción e por eso fixemos as alegacións e os informes desfavorables. Ben, votos a favor da proposta, 10 e abstencións 3, non? Perfecto. Vale, venga, nós temos outra moción e con respecto a situación, xa sei que non é unha cuestión que sexa do Concello de Ponte Caldelas, pero, bueno, a situación require tamén este posicionamento da corporación, non? É unha moción sobre a situación de Palestina, e, bueno, pois, esta situación dramática, nos traemos aquí unha moción bastante integradora, donde dice claramente o que se está facendo ali e donde se establece o rexeitamento do noso Concello. Tamén me gustaría que se pudese aprobar por unanimidade. Ahora veredes que será posible aprobarla por unanimidade e así tamén generar exemplo como corporación. Ben, procedemos primeiro a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia. Unanimidade. Vale, perfecto. Pois a moción di o seguinte. O que está a suceder en Gaza constitúe un xenocidio reconocido pola ONU, unha dor colectiva que vemos día tras día e que nos interpela como humanidade. As violacións do dereito internacional e do dereito internacional humanitario son constantes. Hospitais, escolas, universidades, centros de culto e mesmo instalacións da ONU foron atacados. Máis de 230 xornalistas e máis de 500 traballadores humanitarios perderon a vida no exercicio do seu labor. O Tribunal Penal Internacional emitiu órdenes de arresto contra dirixentes de Israel e de Hamas por crímenes de guerra e de lesa humanidade. Pola súa banda, o Tribunal Internacional de Xusticia declarou que a ocupación dos territorios palestinos é contraria ao dereito internacional e debe rematar de forma inmediata. Pero máis aló das cifras e das resolucións judiciais están as persoas, os nenos e nenas que morren cada día, as familias que perden todo, a xente inocente cuyo único delito é ter nacido ali. Esa dor debería doernos a todos como se fose a propia. O Concello de Ponte Caldelas, como institución democrática e comprometida cos valores universais, non pode permanecer en silencio. Alzamos a nosa voz para decir basta xa e para reclamar un futuro de paz, xusticia e dignidade. O Pleno do Concello de Ponte Caldelas, reunido en sesión ordinaria, acorda. Manifesta a súa máis firme condena ao xenocidio de Gaza e a matanza indiscriminada de civis, especialmente de nenos e de nenas. O Pleno exixe o cese inmediato da violencia e a apertura de corredores humanitarios seguros que garantan a entrada de alimentos, medicamentos e agua potable. O Pleno insta a comunidade internacional e, en particular, a Unión Europea e a ONU a actuar con valentía e determinación para deter esta barbarie e facer respetar o dereito internacional. O Concello de Ponte Caldelas expresalle á cidadanía palestina a súa solidaridade, proximidade e afecto neste momento de sufrimiento e dor. Dar traslado deste acordo ao Goberno de España, a Xunta de Galicia, a FEGAN, a CEN, ao Parlamento Europeo e a Organización das Nacións Unidas. Ben, alguna cuestión? Portavoz. Sí, en principio a situación de Gaza, como todo, penso que a todo o planeta, salvo a xente insensible, evidentemente que nos produce un arrepío especial. De todos os xeitos, nós non vamos a entrar na discusión que se está entrando a nivel de toda España sobre a palabra concreta de xenocidio no xenocidio que recolle a súa moción. Nos, evidentemente, parecenos un comportamento xenocida por parte do goberno de Israel, e diría incluso, bueno, como dixo o Súa Majestade o Rei en a ONU, que é unha auténtica masacre, unha tráxica situación que están vivindo pois os veciños e as veciñas dese país. De todas maneiras, bueno, vostede trae aquí outra moción de carácter generalista, que había un compromiso por parte de todos os grupos desta corporación, xa non nesta legislatura, sino na anterior, de circunscribirnos directamente
a cuestións relacionadas co propio Concello, pero vostede entenderá que no próximo pleno quizáis traigamos unha moción referida ao apoio ao povo saharaui e contraria á política que está levando o goberno de España con cambio total con respecto a que tradicionalmente os distintos gobernos de España estaban levando co povo saharaui, ou poderemos traer aquí algún tipo de solidaridade co povo venezolano, ou poderemos traer aquí calquer tipo de mocións de carácter generalista, como digo vostede, que sempre nos rebota atrás e que acordamos non traer. Pero, bueno, de todas maneras, para non entrar en discusión sobre un tema que nos parece moi preocupante, unha situación dramática, de angustia, dolorosa, catastrófica e desgarradora, que é o que está pasando co povo de Palestina, nos imos a votar favorablemente, porque, aínda que a Corte Internacional da Xustiza é a única que pode declarar ese comportamento do goberno israelí como xenocida, se ao final o que parece acaba sendo. Por lo tanto, nos vamos a votar a favor. Vale, isto, bueno, é unha situación dramática e digamos que non con carácter político, non vai de dereitas nin de izquierdas, é unha masacre, é un exterminio e que, bueno, eu estou vendo que en todos os concellos, en todos os municipios de España, pois está levando mocións, incluso no Parlamento de Galicia, e incluso que me gustou escoitar onte o presidente Rueda tamén decir que é un xenocidio. Entonces, bueno, pois creo que nos estamos concienciando todos de que isto é unha barbaridade e que así o mundo non vai por o camiño. Ten a palabra o portavoz do BNG. Dende o BNG estamos plenamente de acordo con que isto é un xenocidio, é unha barbarie que se está cometendo ali e, por suposto, que estamos a favor desta moción. Ben, votos a favor da moción, por unanimidade, moi bien, estupendo. Vale, mociones, rogos e preguntas, algunha outra moción? Vamos a ver, temos varias preguntas. O BNG de Ponte Caldelas quere saber que avances hai nas negociacións en relación coa débeda que temos co Concello de Pontevedra polo abastecemento de auga ao polígono da Rigosa. Temos coñecemento de que se levaron a cabo dúas reunións co Concello de Pontevedra, pero, bueno, queremos saber que acordos se chegaron e se avanzou algo neste asunto. Perdón. Outra das preguntas é no referente á instalación nas parcelas 40 e 42 do polígono da Rigosa da chatarrería, que xa falamos deste tema noutro pleno, de Esguace Roi. Temos constancia de que actualmente segue sen cumplir coa normativa urbanística e de residuos establecida pola Consellería de Medio Ambiente. Non ten pavimentos impermeables, non ten depósitos para almacenar líquidos perigosos, como aceites ou anticonxelantes. Non ten contenedores adecuados para almacenar componentes como baterías, filtros ou neumáticos. Polo tanto, ante un cumprimento da normativa vixente, con que medidas máis contundentes ten pensado proceder o Concello con esta empresa e a cal lle outorgou a actual Xunta de Goberno autorización para desempeñar a súa actividade? Estas son as... Vale, bueno. Agua de Pontevedra estamos negociando, de momento, sin moitos avances. Con respecto a esta empresa, o Concello non lle otorgou ninguna licencia. Simplemente comprar unha parcela e encherona de coches. Por eso, a situación xa está en Fiscalía, como lle comentei no pleno pasado. A última sanción, bueno, por fin foi tramitada polo oral, entonces, bueno, irá a través do oral, supoño que pola vía executiva, e, bueno, pois esperemos que o antes posible pois actúe Fiscalía onde xa está e xa nos remitiron conforme xa teñen bueno, todo o expediente e a documentación. Bueno, esperemos que actúen cuanto antes. Ben, algunha cuestión máis? Pero realmente pode unha empresa calquera comprar unha parcela nun polígono que é da Xunta sin unha actividade fixada e declarada ante Xestur e ocupar esa finca sin máis, sin ter un IAE, un imposto de actividades económicas que declarar no Concello, sin ter estas anomalías todas que acaba de comentar Sol e estar aínda explotando ese espacio. Realmente é así o sistema.
Bueno, porque si é así é preocupante, é bueno, moi preocupante. estaba en Non sei se pasa noutros concellos ou non, pero estaba en que Marcón e se votou... é isto así é moi Claro, preocupante. estaba en Marcón sin licencia de actividade e votou, ¿cuánto? Décadas. Claro, o sea, o procedimento administrativo é o que é, o sea, as limitacións do Concello son as que son. Por eso, bueno, está en más da Justicia, está en más da Fiscalía, e que son os que teñen que proceder e actuar. Os concellos, pois, teñen as súas limitacións. Nos facemos o noso traballo, coas inspeccións, co procedimento que fai a secretaria, que foi moi correcto, e, ademais, eso, moi ágil, porque xa está en Fiscalía, que no caso de Pontevedra tardou anos en chegar a Fiscalía. O sea que, bueno, a ver, nos esperamos que o antes posible a xusticia actúe. Ben, algunha... Sin preguntas, algo máis? Vale, moitas gracias. Levantamos a sesión.